Estamos aquí para falar de NFC, unha tecnoloxía de comunicación sen fíos entre dous dispositivos moi próximos, casi tocándose. Como ben indica o seu acrónimo, que ven de Near-Field Communication ou comunicación de campo próximo. Existen otras tecnologías de comunicación sin fíos como Bluetooth o Wi-Fi, pero agarran diferencias con NFC. NFC ideal para transacción rápidas, sinceras, a corta distancia y con poca transferencia de información. Redes de Wi-Fi están pensadas para conexiones a máis distancia e con unha transferencia maior de información. Para conectar sin fíos o portátil a internet empregamos Wi-Fi. Para conectar unos altofalantes a móvil empregamos Bluetooth. Y para pagar con móvil nunha tenda empregamos NFC. Pois sí, os móviles e reloxos inteligentes incorporan NFC e moita xente se emprega como tarxetas bancarias. Pero tamén existen etiquetas RFID, identificación por radiofrecuencia, que son estas, que funcionan con NFC e que podemos empregar para multitud de tarefas, como poden ser acender a lanterna do móvil tocando a manga da miña camiseta, saber a quen pertence un chaveiro atopado no chan, abrir o armario do ximnasio, coñecer a información de contactos de un rapaz se perde. Agora xa estás máis próximo a NFC.